en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Levamos xa moitas horas navegando. Faremos un descanso. Este parece un sitio tranquilo para aterrar. Entendido. Irei tomando terra. Aquí poderemos descansar tranquilamente. Pois aproveitando, eu vou dormir unha nap. Vai a dormiñóns. Fai unha viaxe longa. Ai. Todos deberíamos descansar. Que foi iso? Pareceu un animal perigoso. Un paxariño, tal vez. A próxima vez que soe, captareino para analizalo. E se nos come? Fiuncho sempre igual, que medroso. E vos tiñades medo. É tan só un bebé. Estaba rindo. Un bebé. Queres dicir un humano moi pequeniño? Sí, iso é. A Fiuncho danlle medo os bebés. Recoiro co pó de estrelas. Que risa máis extraña teñen os nenos daqui, oh! Aterramos no seu cuarto. Oh, debeulle facer graza a nave e as aterraxes de Fiuncho. Eu sempre aterro ben, Que vos parece se saímos dar unha volta polo seu cuarto? Sí! Oh, que feitiña! E que cores máis bonitas. Estade atentos, porque os nenos pequechos gustanlles moito os contos. É seguro que encontramos un libro por aquí. Iso sería genial. Que ben! Podíamos enviar un pouco máis de enerxía ao noso planeta antes de dormir a sesta. Ai, estes dormiños. Mirada lá arriba. Sube. Epa! Está demasiado alto, non o podemos coller. Baixade! Para que teño eu o corno, Ai, para baixar libros. Por exemplo... Veña, imos á nave introducir o conto na computadora lida. Título: Un problema grande. Texto: Xosé González Oli. Ilustracións: Félix Eckhardt. Editorial: Calandraca. O día que Paulo soubo que ía ter un irmán, as cousas aconteceron como sempre. Os paseos pola praia, os pinchacarneiros na area, a búsqueda de cunchas e a súa torta de chocolate favorita. Sen embargo, as cousas comezaron a mudar pouco a pouco. Un día que Paulo quería ir á praia a recoller cunchas, súa nai díxolle: «Oxe non, Paulo, que estou moi cansa, que me pesa moito a barriga e non podo con ela». E a verdade é que a barriga de súa nai parecía un globo a piques de estoupar. Un día, Paulo entrou no seu cuarto e encontrou un berce e un montón de cestas con roupa branca. E aí sí que se convenceu de que un irmán é un problema moi grande que non lle ia deixar sitio ningún para el. En canto Paulo tivo unha irmá, o seu problema de repente xa tiña brazos, pernas, cara e ata un nome. Chamábase Lara. O problema foise facendo cada vez máis grande.
Para empezar, súa nai deixou de facerlle a torta de chocolate que tanto lle gustaba, porque dicía que Lara lle absorbía todo o tempo. Así que Paulo comezou a pensar que os bebés son como aspiradoras. E tampouco podía ir ao parque, porque Lara estaba todo o día pegada á teta de súa nai chucha que chucha. Así que tivo que inventar outros pasatempos. Descubriu o prazer de decorar as paredes, e tamén o encanto de desaparecer debaixo das camas, e o deporte fantástico de aguantar as ganas de facer pis, e tamén as malas pulgas de súa nai. En canto recibían visitas, Paulo pensaba que desaparecera para todo o mundo, porque todos ían á habitación de Lara e comezaban a discutir. Parécese moito a súa nai. Ai non, que esa cara é de seu pai, pois ese nariz é de seu avó. Ata que Paulo entraba no cuarto e entón todos calaban. Lara foise facendo maior. Saíronlle os dentes, andou, falou e foi aprendendo cousas. Por exemplo, aprendeu o prazer de decorar as paredes e o encanto de desaparecer debaixo das camas e tamén o deporte fantástico de aguantar as ganas de facer pis e, sobre todo, as malas pulgas da nai. Entón foi cando Paulo se deu conta de que a quen realmente se parecía a súa irmá era a él. Daquela, Paulo sentiu que a súa irmá pequena tiña un problema grande, grande. Divertirse, aprender cousas, saber, pasarlo ben. Cos contos todo pode suceder. Ler contos está moi ben. Teñen debuxos, teñen letras, e son máis doces cas piruletas. Teñen soños, teñen fantasía, e son historias con moita simpatía. Divertirse, aprender cousas, saber e pasarlo ben. Sí. Cos contos todo pode suceder. Ler contos está moi ben. Teñen versos, teñen imaginación e tamén nos los contan pola televisión. Teñen ternura, teñen alegría e fan que a xente sorría. Divertirse, aprender cousas, saber, pasarlo ben. Cos contos todo pode suceder. Ler contos está moi ben. Ah, moi ben, oh.